Chámome Senén e nacín o 12 de febreiro de 1938 nun poblo situado na provincia de León que se chama Pombrego. Son o primeiro de 5 irmáns. Os meus pais chamábase Alfredo e Castora. Cando tiña eu 9 anos morreu a miña nai, sendo moi nova, con tan só 33 anos. Fun á escola hasta os 14 anos. Logo traballei no campo durante 6 anos. Recordo que traballaba a terra con burro. Logo morreu de vello. Cando cumprín os 22 anos, fun ao servicio militar a Sabiñánigo, na provincia de Huesca, e o campamento fíxeno en San Gregorio, Zaragoza. Eu pertenecía ao 5º grupo de automóviles. Un ano despois de saír do servicio militar morreu o meu pai. Era o ano 62. Eu tiña 24 anos. No ano 63 fun cando comecei a traballar nas estradas, onde as primeiras ferramentas de traballo eran o pico e a pala. Eu empecei picando pedra con unha porriña que machacaba a grava. Logo calculaban os metros cúbicos que había. Máis tarde este traballo xa non se facía porque apareceron as machacadoras. Barrenaba con unha maza e pistolete. Ca cucharilla limpaba o pó. Tamén era habitual empregar o martelo de gasolina, a pisonadora de vapor e os cameóns. Despois de aprender de outros compañeiros máis experimentados o manexo das paleadoras, porque daquela era a forma que había de aprender, subín a miña primeira máquina con 26 anos. Era unha Caterpillar 977 e con ela botei 4 ou 5 anos. Logo pasei a traballar con unha motoniveladora porque se gañaban máis cartos. O modelo era unha Caterpillar F14. Esta máquina usaba, entre outras cousas, para realizar traballos de nivelación do terreo. Ten unha coitela que se pode inclinar coa gradación que sexa necesaria e requere de unha maior especialización que as paleadoras, debido ás múltiples funcións. Ao principio foi un cambio bastante grande. En máis de unha ocasión se me enterrou a coitela. A motoniveladora non andaba para atrás ni para adiante. Daquela o que había que facer era levantar cos hidráulicos que tiña a máquina e meterlle madeira para que non volveran a enterrar. Traballei toda a miña vida con esta máquina. 15 anos foron nunha empresa de León que se chamaba Rafael Rodríguez Bar, e logo 26 anos máis como funcionario na Diputación de Ourense. Na Diputación entrei o ano 77 e retireime o ano 2003. Traballei en caminos vecinais, estradas locais, campos de fútbol e hasta camiños de Cabruxas. Recordo un día nos alrededores de Ourense estaba eu preparando un tramo para o rally cando un cortacircuito provocou un incendio na motoniveladora. Tuve que sair da máquina a toda presa. O primeiro que fixen foi avisar aos bombeiros, pero cando chegaron xa non quedaban ni as rodas. Agora que estou xubilado, gústame plantar na horta, por exemplo, leitugas, patacas, cacahueses. De vez en cando tamén colaboro cos veciños cando solicitan da miña axuda. Son pequenas reparacións, en ocasiones rompo máis do que a maña. Encántame a informática e paso moitos ratos libres frente ao ordenador. Eu fun quen realicei unha videomontaxe como esta sobre a miña vida laboral.